Parece un experimento de laboratorio, pero é unha cociña. A cociña do IE Sanxiao, na que se pon a prova a importancia da ciencia para facer os platos máis saborosos. Javier Cabrera, prestixioso chef do afamado restaurante Els Brancs, traballa con nitróxeno e con outras técnicas científicas para conquistar os paladares máis exquisitos. Con el pulpo, digamos, la característica de aporte científico que tenemos en el plato es con la patata, que es la típica patata de patata y pimentón que hacéis aquí. Nosotros la hemos hecho como una milhoja, gracias a una técnica de presión al vacío. Y en el plato el que lleva cerdo, hemos confitado la papada también a baja temperatura durante toda la noche, a temperatura controlada, a 75 grados. Vir a Lugo facer unha demostración de cociña sería un reto temerario, se non fora polo ben que se manexa Cabrera entre fogóns. A cociña para Cabrera non é unha moda. Para mí lleva 33 años de moda, que é a edad que tengo. Ahora sí está un pouco máis de moda, pero sí, bueno, eu creo que tamén a televisión ha influído moito. É bueno, ¿no?, que este así, que a gente tenga ilusión. Hai gente que se desengaña porque é unha profesión moi dura. Sabe e nótase por que loce os galóns que o acreditan, unha estrela Michelin que conserva dende 2012. Eso a mí me aportó mucha seguridad, seguridad de que la cocina que hacemos es muy potente en sabor, son sabores muy contundentes, que yo creo que realmente la experiencia gastronómica, el disfrute del paladar está aquí dentro, en el sentido del gusto, y eso hay que potenciarlo cuando venimos a comer a sitios así. Y claro, que es una guía con 100 años de historia, lo más referente a nivel mundial, se fije en ti, te premie. Un cociñeiro con estrela que non ten reparos en facer de mestre e compartir con nós a súa sabedoría. Que hai muchísimas ganas, que hai ganas de trabajar, hai ilusión, hai humildad, e el nivel é moi bueno, hai unha base tradicional que yo creo que en toda España ya la hai, tenemos un nivel moi alto, partimos de aí. Y bueno, yo creo que hay cantera, aparte hay muy buenos restaurantes donde ellos pueden seguir formándose. O chef Cabrera puxo a prova as súas dotes didácticas para ensinarnos outros xeitos de cociñar os produtos da terra nun menú degustación. Foi dentro das xornadas de ciencia e cociña que apoian a Deputación Provincial e máis o Concello de Lugo. Coa aplicación de novas técnicas culinarias diferentes da cociña tradicional, que sin dúbida van a contribuir ao desenvolvemento da nosa hostelería, polo tanto tamén do turismo na provincia, que é un dos recursos imprescindibles para o desenvolvemento económico futuro da provincia de Lugo. É para comer Lugo, pero sempre hai cousas que aprender. Nunca se pode perder a comida tradicional, porque eu creo que forma parte do noso ser, pero sí que é verdade que hai que mellorar as técnicas. Lugo é pioneira nestas xornadas da universidade nas que a ciencia se pon o servizo da cociña. Un éxito rotundo. Esperamos que podamos continuar con el resto de los años. La primera edición en Galicia, nos traemos el curso, ya se estaba desarrollando en Granada, nos traemos, digamos, la columna vertebral del curso, y esta es la cuarta edición de lo que es el curso de ciencia y cocina, pero en Galicia es el primero. O saboroso menú degustación de Javier Cabrera foi unha das estrelas da programación das xornadas de ciencia e cociña, pero non a única. Porque na constelación do bo xantar, os de Lugo podemos sacar peito. Para mostra un exemplo, Héctor López, do España, estes días fai gozar coas súas viandas aos tecnócratas europeos en Bruxelas, pero antes tamén pasou por esta cociña do IE Sanxiao, na que volveu dar prova da súa mestría e nos fixo disfrutar con un show cooking.